Ben, bo día a todos e todas. Nada, gracias por invitarme a estas jornadas. Pero bueno, sobre todo tamén quería dar gracias aos diferentes investigadores que participaron sobre todo no proceso posterior a investigación, sen os cuales non sería posible todo esta media hora que ides ver agora, vale? Algún deles, entes investigadores, María, Andrés Teira e outros máis, unha altísima porcentaxe do que coñecemos do xacemento de Monte da Cabanas, gracias a eles e a elas, e os méritos deberían ser deles e delas, de acordo? Bueno, vou estructurar a miña presentación en 4 grandes bloques. En primeiro farei unha breve semblanza da localización e do histórico de intervencións arqueolóxicas. A continuación falarei das estructuras localizadas nas varias intervencións. En terceiro lugar falarei da cultura material. En cuarto lugar, bueno, farei un achegamento á cronoloxía e a síntese de xacemento de Monte de Cabanas, vale? Bueno, respecto á localización histórico de intervencións, o xacemento de bronce de Monte das Cabanas se localiza en Vigo, na parroquia de Zamáns, dentro dos terreos do Cubi, do Colexo Universitario. Bueno, Cubi está delimitado como por unha gran circunvalación, non? Non sei se o coñecedes, e o xacemento está na zona sur-leste do Cubi. Para que vos situedes, aquí estaría a Facultade de Enxeñería Industrial, aquí estaría a Facultade de Ciencias, vale, Bioloxía e tal, e o xacemento máis ou menos espalla a ambos lados do vial que vais a de Enxeñería cara a Ciencias. Bueno, topográficamente estamos nunha zona de ladeira, dende a zona máis alta do Cubi, de Beade, vais a unha ladeira cara ao río Zamáns, onde está hoxendía o embalse, e o xacemento de Monte das Cabanas se embraza como nun pequeno descanso, como nun pequeno balcón, unha pequeniña dorsal que interrompe esa pendente máis ou menos continua. O xacemento se coñece, está catalogado dende finais dos anos 90, se localizarán fragmentos cerámicos en superficie, pero non se vai a escavar ata comenzos deste século. A partir do ano 2000, aproximadamente, comeza o gran boom constructivo dentro do Cubi, e nunha desas infraestructuras que se plantexan, se plantexan facer un aparcamento ao ar libre, se plantexan máis, pero se plantexan aquí facer un aparcamento ao ar libre, se fai un desterre incontrolado, isto que vedes aquí punteado en liña amarela. As obras se paralizan cautelarmente, a Universidade de Vigo se pon en contacto con Anta de Moura para desenvolver, en primeiro lugar, para avaliar o impacto dese desterre e para avaliar tamén como será o impacto do resto de obras que se plantexan. Isto ocorre no ano 2001. Neste ano 2001 o que nos plantexamos é facer varios tipos de intervencións, non? Aquí o vedes. Por certo, aquí se ve ben o que vos decía de que está como unha pequena dorsal, como está unha pequena dorsal. Se ven aquí as curvas, as líneas topográficas, vale? Esta zona está sen alterar topográficamente. De aquí para arriba xa o atopamos moi alterado. Como vedes, as curvas de nivel aí arriba non coincide coas de aí abaixo. Xa o atopamos moi alterado por recheos, había capas de recheos de 3-4 metros. Como vos decía, neste ano 2001 nos plantexamos unha actuación arqueolóxica para avaliar o impacto dese desterre, para avaliar como vai ser o resto da obra. Facemos varias actuacións. En primeiro lugar, o que facemos é unha prospección intensiva en toda esta zona de aquí, que é a zona que topográficamente está inalterada. Nesa prospección atopamos nesta zona de aquí, que logo fixemos dúas sondaxes, atopamos restos de cerámicas neolíticas, logo as veremos, pero que non ten nada que ver co resto do xacemento.
atopamos tamén restos de Tella, País, o cual explicaría un pouco tamén o topónimo Monte das Cabanas. Na zona que a pala, bueno, pois arrasara todo isto, o que fixo a pala foi arrasalo todo hasta a cota de sustrato. Bueno, aí o que fixemos en realidad foi, con a súa outra pala, reavivar todo o chan para buscar, bueno, algún negativo de algo que pudiera haber quedado. Non quedou nada, tivemos unha dúbida aquí, plantexamos unha sondaxe, pero non quedou nada. No resto do xacemento plantexamos sondaxes manuais. Ben, nesta zona de aquí, sobre todo aquí arriba, aparecían restos cerámicos moi fragmentados, moi rodados, pero non será ata que facemos unha pequena sondaxe aí que si atopamos o que logo veremos que é un silo de almacenarse. Nos plantexamos neste ano 2001 facer unha pequena intervención en área ao redor dese achado. No ano 2003 facemos unha segunda intervención. Falaba antes o compañeiro un pouco das urxencias, da arqueoloxía de urxencia, valga a redundancia. Nos aquí, pola nosa banda, a verdade é que nos sentimos bastante acompañados pola Universidade de Vigo. Dende un primeiro momento, xa se descarta facer ese aparcamento ao aire libre. Calquera proposta que lles fixemos foi sempre decir sí, vale. Esta excavación do ano 2003 xa ten unha finalidade puramente arqueolóxica, non? Nos plantexamos seguir actuando sobre esta zona de aquí, que aquí deu os restos, e incluso dende a propia universidade nos plantexan facer unha posible musealización, posta en valor, como queremos chamales, non? No Cubi hai unhas mámoas na parte máis alta e dende a propia universidade ven con vos ollos facer algún tipo de roteiro arqueolóxico. Bueno, nesta intervención do ano 2003 continúan aparecendo estructuras asociadas á Idade do Bronce. No ano 2005, bueno, a Universidade de Vigo se plantexa facer un edificio máis ou menos aquí arriba. Na parte norte do vial facemos unha campaña de sondaxes arqueolóxicas manuais. Diredes vos, bueno, era un xacemento xa coñecido, con restos en posición primaria, porque sondaxes manuais, perdón, mecánicas. A razón é que nesa zona alta tiñamos recheos de 3-4 metros, o cual facía moi complicada a unha intervención manual. Decapábamos ata chegar á antigua cuberta vexetal e a partir de aí comenzábamos a excavación. Bueno, nesta parte norte do vial siguen aparecendo restos, unidades estratigráficas negativas, a continuación veremos alguna. Bueno, este é un montaxe de todas as intervencións que se fixeron no ámbito de Monte das Cabanas. Únicamente neste debuxo incluín intervencións de 2001, 2003 e 2005, pero se fixeron máis. Non as puxen para non saturar a fotografía. En todo caso, as que non aparece son porque deron resultados negativos, vale? Pero dende un punto de vista patrimonial, ten en conta que é un xacemento moi ben, bastante sondeado, de acordo? É bastante coñecido. Tamén temos o hándicap de o tipo de estructuras que aparecen, vamos a ver agora, son estructuras moi pequenas, non atopamos fondos de cabana, o único que atopamos son silos, ocos de poste, agora o veremos, co cual non sería raro que entre toda esa zona sondeada inda existan sorpresas, de acordo? Ben, respecto ás estructuras localizadas, bueno, veredes aí que pon fosa 1, fosa 2, bueno, en realidad sería máis correcto probablemente usar unidade estratigráfica tal, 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 en negativa, simplificamos así. Bueno, o que atopamos son, sobre todo, tres tipos de unidades estratigráficas negativas. Non atopamos ninguna estructura habitacional tipo zanxas que podan estar marcando unha empalizada, fondos de cabaña, non atopamos nada disso. Tiñamos a dúbida desta de aquí, que continuaba por fora do que sería esta pequena excavación en área que se fixo. Vale.
En principio parecía que se delimitaba pues, unha zona moi orgánica sobre o sustrato bastante máis amplia do resto, non? Pero como vos decía, o que atopamos son sobre todo tres tipos de unidades estratigráficas negativas. Por un lado, o que temos aquí, o que na bibliografía arqueolóxica se coñece como silos de almacenase. Temos un segundo tipo que serían, o que tamén en bibliografía se coñece como ocos de poste, e temos un terceiro tipo de unidades estratigráficas negativas claramente antrópicas, claramente intencionadas, claramente de idade do bronce, pero con unha funcionalidade que se nos vai a escapar. Nada, documentamos aproximadamente sobre 50, más ou menos, fosas da idade do bronce, da que se excavaron menos dun 20%. Eu o que farei aquí será nada, facer un repaso a 3-4 exemplos para que vexades un pouco como é a tipoloxía. Ben, esta que vedes aquí, a fosa 1, é a primeira que se localizou, ademais, se localizou durante unha sondaxe. De feito, vedes que está aquí sobreescavada, aquí estaba a sondaxe, nos comimos toda a parte superior na excavación. Cando se fai a excavación, bueno, o que vemos é que é un silo de almacenaxe, ten aproximadamente un metro de boca, ten un diámetro máximo de panza de 1,60 e ten unha altura de 1,90, de preto de 2 metros. E se lle estima unha capacidade de 3.100 litros de almacenaxe. Atopamos escavada no propio sustrato, un sustrato arxiloso sabrento, pero que non ten ningún tipo de revoque, ningún tipo de preparación. No caso concreto desta fosa, sabemos que se escavou, a funcionalidade, bueno, extrapolamos o que nos di a bibliografía arqueolóxica, non? Sería un silo de almacenase, e foi amortizada como basureiro. Logo volverei a falar disto cando fale sobre como atopamos as cerámicas, pero sí temos moi claro que nun momento dado se abandona o seu uso, e se enche con basura, material moi orgánico, grandes fragmentos cerámicos, moi pouco rodados, probablemente que se rompera unha superficie e enseguida se botaron aquí dentro. No fondo desta fosa, o vedes aquí tamén, atopamos grandes pedras, algunha claramente traballada, pero cunha funcionalidade indeterminada, logo xa a veremos. Outra, prácticamente ao lado anterior, a que acabamos de ver, aún sería esta. Esta sería a 8, que está aquí, apenas separada 4 metros. Bueno, prácticamente o mesmo, o que pasa que dimensións máis pequenas. Ten un diámetro de boca de 1 metro, unha altura de 1,40 e unha capacidade de 1.300 litros. Creín oportuno incluílas por algo que falarei logo sobre a cronoloxía. Nos cato escavamos este tipo de xacementos, facemos o decapado, quitamos cuberta vegetal, horizonte A, horizonte B, o que quitemos, se queda todo en sustrato. Moitas veces nos pode estar dando a imaxe falsa de que todo o que vemos aí é contemporáneo. E aquí temos claro que non. Sabemos que se construen, evidentemente non temos a data da construcción, pero sí temos a data de cando se amortizan, de cando se tapan. Entre esta fosa de aquí e esta de aquí, que están separadas 4 metros, hai máis de 200 anos de diferencia do tapado, da amortización. O sabemos por cronoloxías, por datacións de carbono 14. Un segundo tipo de fosa, eu falaba de algunhas que claramente podemos coñecer, silos. Un segundo tipo de unidades estratigráficas que nos atopamos son aquelas que son claramente antrópicas, antiguas, pero de funcionalidade desconhecida. Esta estará aquí, moi preto das dúas anteriores. Sabemos que foi excavada, ten unhas dimensións de un diámetro de 0,8 e ten unha altura de 40 centímetros. Sabemos que foi excavada, sabemos que foi cuberta de pedras, que foi colmatada por toda esta pedra miúda que vedes por ali. Non atopamos carbón asociados, non atopamos restos de lume, e sabemos que foi cuberta. A funcionalidade se nos escapa. E atopamos algunha destas tamén, sobre todo a outro lado da pista.
Agora pasamos a restos que apareceron na intervención de 2005. Estas dúas que acabamos de ver está aquí nesta pequena zona de excavación en área. Damos un salto ao norte do vial. Vos decía que no ano 2005 se plantexa facer un edificio, delimitamos a zona que non daba nada para que se construía o edificio e, bueno, siguen aparecendo restos. Incluín esta porque, bueno, atopamos unha novidade dentro do que coñecíamos o xacemento, que era os restos dun fogar. Inicialmente o identificamos como fosa, porque aparece o que suele aparecer neste tipo de xacemento, manchas orgánicas, máis ou menos circulares, pero ao excavar, aquí te desa sección final, vale, deste fogar, nos damos conta que estamos ante un fogar, aparte coa estructura típica de zona máis endurecida, roxiza, arxilenta no medio, e como un halo máis quemado ao redor. Asociado a este fogar que estaría por aquí, atopamos un oco de poste, aquí o vedes ampliado. A novidade, a diferencia, é que, bueno, non é o burato excavado no sabre onde estaría afincado un pau, un poste, o que sexa, sino aquí hai unha preparación moito máis evidente, pequenas pedras delimitando o que sería o poste, e sobre todo este oco de poste con especial preparación estaría asociado a esos restos dun fogar. E por último, nesta zona norte, vale, este ovial que vos decía, nesta zona norte atopamos tamén por zonas, atopamos restos dun paleosolo, no sentido de a estratigrafía típica é un solo tipo ranker, cuberta vegetal, horizonte A, horizonte B. Por zonas, atopamos debaixo de ese horizonte B unha terra moi orgánica, moi negra, restos de cerámica, pero, bueno, xa moi rodada, moi esnaquizada. A dúbida que nos quedou era a relación dese posible paleosolo coas fosas. Nalgúna semella que sí, puidera ser que sí, que as fosas estiveran excavadas a partir dese paleosolo, pero, bueno, é unha dúbida, verdade, que sempre nos quedou por definir. En todo caso, para futuras intervencións tamén pode ser un elemento interesante o estudio dese paleosolo. Respecto a cultura material que hai asociada, bueno, en canto a cerámica, os cacharros que se puderon restituir son, polo xeral, grandes recipientes. O tratamento das pastas, bueno, é un tratamento correcto, sin demasiadas florituras, alisados, pero tampouco son exuberantes en canto ao tratamento de pasta ou a decoración. As decoracións que aparecen, estes dous serían así como moi paradigmáticos, tamén atopamos algún cachiño pequeno pertencente a algún cacharro como este. Bueno, son decoracións, son disitacións que están no colo, un colo moi pouco desenvolto e que están perpendiculares ao bordo. E moitas veces están delimitados pois por mamelóns, algún pequeno cordón, vale, aquí tamén o vedes, como esas disitacións que baixan perpendiculares ao bordo, con fragmentos de mamelóns. Bueno, que atopamos paralelismos en Portugal, en Bousa de Frade, creo que aparecían algúns fragmentos semellantes. Esta peza, a de aquí arriba, apareceu asociada á fosa 1, a ese silo de almacenase 1. Sabemos que esta peza se rompe no exterior, sabemos que está un tempo a intemperie porque ten un grado de abrasión, non moi alto, pero ten certo grado de abrasión, e sabemos que posteriormente se bota a ese silo de almacenase xunto con un montón de basura. Moitas destas pezas tamén teñen incluso restos de concrecións orgánicas no interior. O resto de cerámicas
pois isto sería bastante representativo das pezas que se pudieron representar, perfiles así en S, fondos planos, e polo xeral a impresión que dá son grandes recipientes de almacenarse. Esta é a cerámica que vos decía eu, que non ten nada que ver, que non tería nada que ver co xacemento do bronce da Idade das Cabanas, que apareceu que apareceu máis ou menos por aquí. Aquí hai unha torreta de electricidade. Cando facemos esa prospección que vos decía, no ano 2001, nun noiro, nun perfil, atopamos estes restos. En principio parece que ascribibles ao Neolítico, creo que onte se falou aquí do regueiriño, me parece. Bueno, pois podía ser un ambiente cultural parecido a ese. Fixemos un par de sondaxes no entorno dese noiro onde apareceron estas cerámicas neolíticas, pero non atopamos nada. Puxen aquí tamén este fragmento, un posible fragmento de crisol relacionado con unha actividade metalúrxica, o cual sería coherente tanto co momento que estamos a vivir na Idade do Bronce como incluso coa aparición de escouras de bronce no xacemento. Ben, respecto aos líticos, bueno, incluo aquí unha doa de pasta vítrea, evidentemente non é lítico, empezo por ela. Durante o proceso de, no ano 2001, durante o proceso de capase da cuberta vegetal, traballando con sachos, bueno, pues atopamos esta doa de pasta vítrea. É unha pena que non aparecera un contexto arqueolóxico dentro dunha fosa ou un nivel arqueolóxico antigo, pero bueno, en todo caso é un indicio de algo. Esta doa publicou González Ruibal. González Ruibal ve claramente non orixe, pero bueno, sí contactos co mundo micénico, co mundo mediterráneo. El aleva ata os momentos finais do segundo milenio. Vale. En tanto ao utillaxe lítico, bueno, vos decía, por certo, apareceron dous muiños rotos. É curioso porque os muiños apareceron sempre na parte alta como cubrindo o recheo das fosas. Por exemplo, bueno, esta nos vale. Aquí o vedes, é un corte da excavación dunha das fosas, aparece aí na parte alta. E aquí o vedes nesta posible, que vos decía eu, fondo de cabaña, ou estrutura máis grande, aquí aparece outro. Aquí os vedes, apareceron sempre na parte alta das unidades estratigráficas negativas. Vale, vos decía que eso, aparecen grandes un par de muiños, aparece esta peza tamén amortizada co liso no interior dunha fosa e aparece esta pedra, unha roca esquistosa, alisada, que tiña como un par de pequenas coviñas. Non soubemos interpretar de que se trataba. En canto a utillaxe lítico, bueno, pois algún exemplo. Tampouco foi un xacemento especialmente rico en utillaxe lítico. Aparece un posible buril de cristal de roca, un pequeno raspador, unha azuela rota, unha man de muiño e un bifaz. Dentro de a cultura material, mira que non sería cultura material, pero bueno, se recolleron bastantes restos orgánicos. Nos, cando estábamos excavando ali, xa empezamos a ver que tanto no interior das fosas como eso, concrecións incluso que aparecen dentro das cerámicas, aparece unha gran cantidad de, no que na excavación vemos carbón, se identifica algunha semente. Entón, dende o primeiro momento xa decidimos traballar peneirando terras, non a totalidade das terras, pero si alo menos facendo unha mostrase bueno, pues para poder obter a maior información posible a nivel paleobotánico.
Taxóns que apareceron, bueno, predomina o carballo e o rebolo, tamén aparece toso, sesta, veleira, e tamén estaban presentes taxóns como ameiro, bidueiro ou salgueiro. Atopamos landras tamén, e atopamos semente de plantas silvestres, ademais de trigo ou leguminosa como favas. A verdade é que foi, eu penso que un dos puntos fortes deste xacemento xa non é tanto a cultura material en sí, senón toda a información paleobotánica que se poido, que se extraeu do mesmo. Vale. Ben, en canto á cronoloxía e síntese do xacemento. Bueno, contamos con 4 datacións de carbono 14, todas tomadas no interior das fosas, o cual nos delimita bastante o marco cronolóxico. No primeiro siglo que vimos, temos unha cronoloxía, foi colmatada por toda esa basura que vos dicen, un pouco antes do 1600 a.C., e como vos decía, na fosa esa 8, que está moi próxima a 4 metros, a diferencia xa é de 200 anos. Vale. Temos outra datación na fosa 4, igual moi semellante, en torno ao século 14-13 a.C. Esta, digamos, sería a datación máis, bueno, que pecha por arriba o arco cronolóxico. O resto que podíais ser máis moderno, según o estudio de González Ruibal, pois sería estado a que el xa leva ata momentos do bronce final, a finais do segundo milenio. A extensión do xacemento, bueno, eu fixen un exercicio de unha linea discontinua, facer unha especie de perímetro do xacemento, nos daría un xacemento de entorno a unha hectárea, pero ollo, deixando ben claro que non todo o que estamos a ver aí ten por que ser contemporáneo. Esas dúas fosas nos acaban de falar que aquí había un silo, se amortiza, aí se construe outro. A nivel patrimonial, si é verdade que nos dá unha extensión dun xacemento de entorno a unha hectárea, pero, repito, non ten por que todo o tempo estar habitado o xacemento. En cuanto a funcionalidade, pues, bueno, sería un poboado agrícola, temos indicios de uso metalúrxico e se facemos caso da aparición desta doa con contactos co mundo mediterráneo. E por último, xa para rematar, eso, unha reflexión, como a mí Monte das Cabanas me parece un xacemento que pode ser moi paradigmático da colaboración entre a arqueoloxía de xestión, empresa, como queramos chamalo, coa arqueoloxía máis de investigación. Moitas veces se fan intervencións arqueolóxicas de urxencia, moi correctas, moi válidas, pero eses informes, eses inventarios de materiais, toda esa riqueza que sae, eu penso que sí podería servir de materia prima para traballos de investigación xa máis no mundo académico. E repito, volvo ao principio, cando agradecía a xente que colaborou do mundo académico, a mí me parece moi paradigmático. Unha intervención plantexada como unha intervención de urxencia, de xestión, como querales chamala, pero que logo todo o jugo se sacou a partir de investigacións posteriores de investigadores do mundo académico. Nada máis, gracias.